Preparar unha completa mesa de Nadal ou decorar un escaparate para estas datas, dende estes traballos tan laboriosos ata a elaboración de guirnaldas, apliques ou centros navideños, algo máis doado para os afeccionados. De centros de mesa, apliques, triángulos nórdicos, que están muy de moda, y luego también una puesta en escena para escaparates, para decoración de escaparate, para los floristas profesionales que arreglen sus escaparates o lo que les encarguen para hacer. Todo isto tiveron ocasión de aprender os participantes no Obradoiro de Arte Floral organizado pola Asociación de Floristas do Barbanza e o Concello de Boiro. Pois agora mesmo estamos texturando unha tea para poder colgar das columnas e decorar un pouco o local para a exposición que vai haber. Estamos facendo unha rosmelia. Isto é como facer bolillos. Hai que ir pouquiño a pouco, cortamos primeiro as follas que van polo borde, despois vamos facendo pétalo a pétalo a forma dunha rosa grande e todo isto capa a capa. Ten unha guirnalda dorada que a verdade que non sei onde a vamos a colocar, por aí debe ter o sitio. E nada, fomos cortando o material e co alambre, pois poñendo por aquí. Non é a primeira vez que a entidade organiza este tipo de cursos, nos que, ademais de aprender novas técnicas, floristas de toda Galicia poden intercambiar experiencias, e que nos últimos anos está a ser notar un incremento da demanda da decoración de Nadal con flor natural, un novo nicho de mercado no que a profesionalización do sector é clave para triunfar. Nos estamos reciclando continuamente, unha ou dous, incluso hai xente que se desplaza fora de Galicia, donde den cursos para seguir formándose. É dicir, unhas veces estás aquí, outras veces estás formándote en Barcelona, en Valencia, ou na Coruña, ou en Santiago, que temos moi bons profesionales. Os traballos realizados no marco deste obradoiro permanecerán expostos no espazo de usos múltiples do mercado de Boiro ata o domingo.